A tan só unha semana de que comece o xuízo polo crime de Diana, que era a nai da moza asasinada, e os pais do presunto autor do crime coincidían esta mañá no xulgado de Padrón. Aínda que a presenza de ambas partes podería facer pensar en cuestións relacionadas co caso de Diana, nada máis lonxe da realidade. Diana López Pinel estaba citada polo xulgado de instrucción número 1 de Padrón en funcións de garda tras ter presentado esta fin de semana unha denuncia por un presunto delito de violencia sobre a muller. Non é a primeira vez que Diana López Pinel recorre aos tribunais por este motivo. A última a mediados do pasado mes de outubro, cando denunciaba o seu exmarido por intento de agresión e ameazas. Tras a toma de declaración, a xuíza de Padrón acordou inhibirse aos xulgados de Madrid, posto que a maior parte dos feitos relatados tiveron lugar ali. Tamén se deduciu testemuño aos xulgados de Ribeira, xa que un dos sucesos denunciados aconteceu na Pobra, que pertence a este partido xudicial. Pola súa banda, o motivo que levou os pais do Chicle á dependencias xudiciais podería estar relacionado co réxime de visitas da súa neta. Tras este encontro froito da casualidade, ambas as súas partes volverán verse as caras na Audiencia Provincial de Santiago, onde a vindeira semana arranca o xuízo polo asesinato de Diana Quer.